Ola, que tal? Moi bo día! Hoxe vou a facer unha receta que eu fago, pois, moi a menudo, porque é unha receta que poden variar os seus ingredientes dependendo do que teñamos na horta ou do que teñades na nevera, porque ás veces tes un pouquiño de cada e non sabes moi ben como mesturalo. Pois esta receta é para ti. Antes de nada, hai que ir á horta, vamos mirar o que temos. Non sei nin con que vou a facer a receta, así que vamos a mirar que é o que temos para apañar. Olvidábasemos isto. Ahora sí, imos. Con todas esas maravillas que fomos a coller á horta, que seguro que tamén nos caixóns da nevera e por aí tendese 4 cousas que vos van a valer perfectamente, porque o bo desta receta é que é como unha receta reciclaje, como de aproveitamento. Vamos a aproveitar esas verduras que temos que de excedente na nevera. Bueno, pois con todo iso vamos a facer como unha especie de salteado, pero a estrella desta receta é isto. Son uns fideus chinos, que tamén se chaman fideu cristal. Non teñen gluten, están feitos con fariña de chícharos e máis con fariña de fabas de soja. O sea, cada paquetiño destes ven separado así, en montiños así, e cada monte destes dá para unha persona. Así que é comodísimo, é super versátil, porque vale para salteados, para sopas, para acompañamento de calquera cousa, para os rollitos de primavera. O bo que teñen tamén é que non son tan fáciles de que se pasen de cocción como poden ser, por exemplo, os fideus de arroz, que a mí non me gustan moito porque pásanse enseguida e como que non teñen tanto sabor. Absorben moitísimo o sabor do que lle botes, o que o acompañas. Así que son facilísimos de cociñar e son super agradecidos porque quedan riquísimos. Botes o que lle botes, van a absorber ese sabor e vai a ser un plato riquísimo. Eu, fai máis de 20 anos que xa consumo este fideu, especificamente, non este tipo, esa marca e todo. Pero antes aquí non había, eu descubrino e tiño que comprar fora, tiño que encargar e traelo de fora. Pero agora é moito máis fácil de atopar, non en todos os supermercados, pero eu, por exemplo, aquí sí que o encontro en bastantes supermercados. Preguntando encontrase. E recomendo polo menos probalo, porque senón non saberedes o que vos perdedes. Aparte, son moi rápidos de facer, non fai falta ser unha cociñeira experta para que che salan ben, eso que son comodísimos. Unha unidade, unha persona.
Vamos a empezar lavando e troceando as verduras. Bueno, aquí hai un montón de verduras, non as vou usar todas, pero bueno, vou coller o puerro, un pimentino rojo, pimento verde, unhas xudías destas violetas, os espárragos, zanahoria, apio e calabacín. Tamén unha folliña de espinaca roja, unha espinaca verde, a miña super berenjena blanca, porque vai a ser o primeiro ano que a probe, un tomatillo verde mexicano e unhas espinacas. Eu cando fago verduras con algo, co que sexa, con pasta, con fideo, con macarróns, con arroz ou o que sexa, gústame cortar a verdura do mismo tamaño e forma, máis ou menos, que o acompañante. Así que neste caso vou cortar todo delgadiño e largo, como se foran fideos, porque é como máis fácil despois á hora de comer que teña todo a mesma forma. É unha manía miña. Agora vos podedlas cortar como mellor vos veña ou como queirades. Bueno, a ver, vou cortar todas as verduras con forma de fideo, menos o apio. E contovos o porqué. O apio é unha verdura que debería de plantar todo o mundo. Con un apio ou dous chegache para todo o ano, ou incluso para 2 anos se non chega a grelar. Eu nunca arranco o apio cando me fai falta, só collo unha folliña ou dúas. Que vai a pasar? Que non vai a estar tan tierno como que tendes na compra, ten ao mellor un pouquiño máis de fíos, non? De fibras no talo. Pero a min non me preocupa iso, porque en vez de cortalo así longitudinal, corto en anaquiños así, e xa corto as fibras en cachiños, entón non molestan, nin se notan na boca, nin nada. E dalle moitísimo sabor a moitísimas comidas, pero sobre todo a salteados, sopas e purés, que agora no inverno van a estar á orden do día, é un acompañamento boísimo para moitísimas comidas. Eu recomendo volo plantalo, aínda que sexa nunha maceta, porque se dá super ben. Probade! Verduriñas as que sexan, as que queirades ou as que teñades por aí na horta ou na nevera, pero o que non pode faltar é unha cebola e uns dentes de allo, porque isto vai a axudar moito no rostrido para potenciar o sabor das verduras. E como non lle vamos a botar nin polo, nin carne, nin nada, que tamén se lle pode botar, o rostrido da cebola e do allo vai a ser magia. Un truco, cando queirades cortar unha folla de unha acelga ou dun repolo ou dunha verdura ou así, en tiras moi finiñas e largas, unha boa maneira de facelo é enrollando a folla. Se a enrollas así, despois só tes que cortala do ancho que queiras. Outra das ventajas de estes fideos é que se cosen rapidísimo. En 3 minutos están listos, 3 ou 4 minutos, depende se che gustan un pouquiño máis duros ou un pouquiño máis blandos. E pódense botar en moita agua e logo despois escurrilos, ou facer como a fago eu, que resulta comodísimo, é por cada paquetiño destes, por cada un destes, boto 250 mililitros de agua. E así, cando a agua se acaba, xa está absorbido e xa están preparados. Poñemos as dúas sarténs ao lume. Nesta pequeniña é onde vou facer os fideos. Así que poñemos os fideos e botolle os 750 mililitros de agua que me pertenecen a estes 3 lotiños. Como non quedan cubertos de agua, porque sempre é menos agua que fideo, a nada, a uns segundos de botalos, damoslle a volta para que se hidraten ben por todo e se desfagan os monlliños. E aquí nesta sartén vamos a botar un chorraco de aceite de oliva, unha pouquiña da cebola e o allo.
Cando salteamos verduras temos que ter en conta que non todas se cosen igual de rápido ao mesmo tempo. Entón, si che gustan crujientes, que eu non teño problema, pero aínda así que me gustan crujientes, empezo botando primeiro, por exemplo, as que son un pouquiño máis duras. Vou a botar primeiro a zanahoria, o puerro, e despois vou añadindolle as cousas a según a súa intensidade de cocción, que teñan máis tempo ou menos tempo, e como che gusten a ti, porque a min podenme gustar espapulladas e a ti crujientes. Entón, isto ora depende de como che gusten, vai a levar 1 minuto facelo ou os 4 minutos que lle leva tamén aos fideus cocerse. Eu agora vou botar o pimento, a zanahoria, as xudías estas que son un pouquinho máis duras de cociñar, unha pizquiña de sal aos fideus e unha pizquiña de sal ás verduras. Logo de que as primeiras verduras se cosan durante 1 minutiño ou 2, voulle añadindo as que son como máis tiernas. E xa cando casi estean a punto, vouno a aromatizar un pouquiño máis con romeu, prisel, albahaca e un pouquiño de tomillo. E despois o toque final sería un pouquiño de pimentón, aínda que cada quen pode adobar como máis lle guste. Isto xa estaría listo. Fijadevos que absorbeu a agua totalmente e como era que lle facía falta xa están cocidos. Agora hainos que retirar e esperar a que estean cocidas as verduras. Mirade que resistentes quedan. As verduras tamén xa estarían. Vou añadir un pouquinho de pimentón. Agora poñemos en unha fuente fonda os fideus e encima, para que se empapen ben con todo o sabor das verduras, emborcamos as verduras. Todo o aceitiño e o sabor das verduras vai a ir colándose para baixo e vai a ir empapando os fideus. E iso vai a conseguir que os fideus absorban moitísimo sabor e absorban o aceite, o exceso de aceite, e as verduras queden sin aceite. O resultado é unha cousa espectacular, tan sencilla, tan sana e tan riquísima. Un pouquiño antes de emplatar, damoslle así unhas voltiñas para que se mesture mellor a verdura cos fideus.